Seguimos en directo no Quen Anda Aí, seguimos acompañados de Nusca Chousa, que nos ia dar consellos... Espera, Raquel, pasa. Raquel, andaba... Pasa pa aquí. Un aplauso para Raquel Antanes, que andaba... Xa estou. É que son breves, é un consello e volvemos, Sí, non me dá sí, tempo, esto xa es- estou. Mostrar que son Non verdades. nos daba tempo. Perdón, Nusca, que che dixei coa palabra na boca. Pois nada, pero seguimos, non Veña. pasa nada. Mira, está claro que se unha horta tes que meter o trator e tes 15 hectáreas de patacas para poñer, pois hai que esperar a que non chova tanto, non? A que estea máis enxoita. E pois o que dicía o participante de antes, Sí, que é Camilo. verdad que na costa podemos empezar a poñer as patacas agora, ou incluso en xaneiro. O sea, Xaneiro? Sí, sí. Bueno, claro, son climas máis... É clima totalmente diferente, non chega tanto frío, as heladas son moi liviáns, non fluctúa a temperatura do día para a noite. Se é así e queremos empezar a plantar, temos maneiras. Que pasa? Que o terreno tamén pode ser que estea enchoupado porque a verdad que está chovendo moitísimo. Sí. Pero temos maneiras de conseguir de que o cacho polo menos donde Sí, esas plantamos as hortas pequenas patacas que tenamos na casa ou nun bancal que nos teñamos bancales ou destes así, que temos, si está correcto. moi enchoupado, temos unha solución que a min me encanta, que é isto que vedes aquí. Oh, cagadas de cabra. Parecense. Parece. Chámase arcilla expandida. Ah. É un tipo de cerámica que, bueno, realmente é barro, que pode ser de diferentes tamaños, cociñada en fornos especiales a 1300 grados de temperatura, e queda feita como se fora cerámica. O Espera, sea, que queren a ver aquí esta señora. Mira, cerámicas... É Cuidado que curioso. está 1300 se queima. Non valen para comer, Cuidado que queima. Que non arroan, que non valen para comer. Agora, isto o que consigue é moi poroso, non pesa nada, mira, collo na man, non pesa nada. Non pesa nada, non, francamente. Nada. Corda pedra, pome, cesta. Sí. É que é Sí, moi é moi parecida, poroso, é verdade. o que pasa é que é un poquinho máis económica, como digamos, é máis sensato botarlle esta non a pedra pomes, porque a pedra pomes ten un precio que non é... Pero isto que como fai, para plantar. absorbe o exceso de humidade ou drena ou como actúa? O que fai é como poros de agua, porque en dentro está cheo de poros, non? Ao cociñarse o barro a tanta temperatura, queda moi duro por fora e por dentro queda como con burbujas, como unha cousa como fan as palomitas É de o maíz, é o gruller que do queda barro. como con aire. E entón o que fai, mira, evita que se encharque de agua, evita que as patacas queden como sin oxígeno, porque si está encharcado, queda sin oxígeno, e se queda sin oxígeno, isto Claro, púdrenos. apodrece. Claro. O sea, non chega a germinar. Entón, isto favorecelle Eso fai como como burbujas ocos, de vale. burbujas de aire que lle permiten entrada de oxígeno e drenaje de agua. Entón, conseguimos que bueno, non é botalas así por riba, sería pois mesturar un saco desto, pois en un tallo... Aquí temos terra, por exemplo, se queres probar, sí, para que vexamos como se fai. Sí, claro. Xa que temos o noso bancal, Temos está, aquí mira. o noso maravilloso Feito un bancal, primor, imagínate. Estou no coidando moito Que a todos os terra días. que está tan dura, porque chove, vai apelmasando, porque é moi limosa ou porque ten moita ou non, porque é moi pesada. Entón, o que facemos é, pois mira, un par de puñados así por metro cuadrado O sea, chega de sobra, meu un puñado, entonces. Catro dos meus. Teu medio, David, teu Vale, medio vale. puñado. Se che boto isto nas túas pequenas mans, non se ve. Entonces, a idea E mesturamos, non? Sí, Vale. mezclar. E aquí nesto sería plantar a pataca. Porque claro, a arcilla este non ten alimento, non? No, isto é Claro. inerte total, o sea, isto Está é... aprendindo como dixo ela, Moi ben, pois sí, é totalmente inerte. Pero- Mira, que che vou dicir, Sí. é totalmente indestructible. Non é que se colles un martillo, esmájalo. Pero pensade, por exemplo, nas vasijas de barro que se están encontrando Sí, de claro, fai, un material moi resistente, sí. Os anos que hai, Sí, pois... 20 ou 30. Ou 40 Ou máis. é que non sei cantos anos, pero... No, hai algún Pero nos haberá antes de xente que diga, Cristo, ti sí, dixeche sí. para botar a pataca, en teoría Sí. para botar calquera En cousa. calquera cousa, Pero sí. habrá xente que diga, Sí. xa, pero boto agora que está chovendo moito, pero ano que ven igual non chove tanto e iso estrágame a horta. Perfecto, non lle estraja Queda nada. ben aí. Quédalle perfecto, porque o que fai é porosidade na terra. E as raíces, donde millor medran, é donde teñan como sitio, sin facer demasiado esfuerzo, para poder expandirse Pero entón sin quere decir problemas. que- pasar. Que? Elles fácil de pasar as raíces por aí. Sí, Vale, sí, vale. sí. Pero quere Crea decir que como a ocos. deberíamoslo facer todos. Sí, non é mala idea. Vale, O vale. sea, depende da terra. A ver, vou dicir, esta é unha solución como inmediata si queres plantar as patacas e tes ese problema. Claro, Eu doulle unha solución. para salvar a situación, Ahora, No, digamos. para a salvar millor- fama, ti leva metade destes para os cueiros dos nenos. Porque ti que absorber moito, Isto absorbe, forramos a metade de sí. cueiros no día. Isto xa levou. Non ten sílice.
Perfecto. Nusca, e isto tamén pode axudar a que a propia terra reteña un pouco eses nutrientes e demais, porque No. toda esta auga entendo que arrastra todo, tamén. Sí, bueno, a ver, podería ser, pero a mellor maneira para facer eso é botarlle compost, o sea, aplicar sempre moita materia orgánica feita por ti a poder ser, non mercada, porque iso ten moita trampa, non hai Bueno, que aquí aprendemos regule moitas ben. veces a facer o noso propio compostaxe e podemos tirar diso. Eso sería o mellor, porque mira, o teu compost é materia orgánica, vai a facer o drenaje, vai a facer evitar que a terra se encharque, e vai a facer todo isto. Isto só é como un remedio. reciclas. E reciclas. Todo da casa, sí, as zonas, e faz como todo. unha economía circular. E despois, se, por exemplo, imagínate, vamos a plantar as patatas agora en febreiro, febreiro ou marzo, non? Que ao mellor en Lugo ou Ourense ou no interior, hasta maio non poden plantalas. Ata maio. Hai xente que sí, na súa zona. Ti imagínate en un sitio, por O exemplo... tema dos fríos, non do das frío, xiadas. das heladas. E tamén porque hai sitios onde teñen ao mellor un río cerca. E o río sempre é moitísimo máis frío que en unha terra cha. Nunca é tan suave o clima se está a beira do río. Ela vai facer un muro ahora. Eu vou Pois facer Unha no, carroza isto. xusto. É que mira, bueno, Unha talliña máis non terá. Sí, non, está ben, está ben. Zapatos. Bueno, imaginadevos que isto non está tan xunto porque é o noso bancalo que temos. Sí, isto sería Pero unha si horta temos unha horta espaciada. grande, vamos poñendo isto e temos, mira, esa malla de cultivo. Esa malla de cultivo. Isto chamase malla térmica de cultivo. E si, por exemplo, nos sale na tele tremendas borrascas que vai a vir frío e distí, e teño as patacas así salidas. Vanse queimar, Porque claro. mentras están debaixo da terra soportan perfectamente o frío, aínda que habo medio metro de neve. Sí, pero se gromaron. O problema é cando groman, porque se pode queimar. E entonces, esta malla térmica de cultivo, separada polo menos uns 25 centímetros da planta, vai a evitar que se extraja a planta. Imos abrigar as patacas. Ahora hai que Sí, tapar as literalmente. patacas. Sí. No, voy a meter a dormir conmigo por la Ay, noche en la David. cama. Era o que me Tira faltaba para, ya. tira Bueno, podes para. dormir dentro. Vedes? A Los pataca na cama. A calefacción Escoita. voy a poñer solo radiante a pataca ahora. Pero mira que é. Ai, que textura máis... Isto, Sí, mira, vamos a hacer un nerviosa. cobertor con esto tamén ahora. é un tipo de malla que é transpirable totalmente, o sea, non é efecto invernadero, non lle bota... Aquí É verdad, pode respirar, é ben, verdad. ves? Si houbera que non hai nin que regar porque traspasa a humedad, si chove, traspasa a vale, humedad, vale. e non habría que levantalo para regar ou así. É caro isto. Nada, o sea, sí que vale cartos, pero a mellor valeche o metro cuadrado de doble ancho, que sempre é de doble ancho, ou debería, podeche valer €1. Quero dicir, e ten Amortízalo perfectamente, coas xeadas que temos aquí, vamos. É múltiple uso, porque járdalo, volvelo a poñer, Vale. járdalo, volvelo a poñer nun Non rache. perde E efectividade. para No, estos días de no. choiva fas unha estola tamén. Sí. Tamén. Así. Más te mola igual, pero queda Ahora bonito. que ven Ou se queres ir de boda. Ou de boda. Pero podemos... moi bons consellos David. para salvar as nosas patacas. Juan, levanta modelo. E dalle un bico. Nusca, que temos moito tipo de patacas en Galicia. Sí. Ti cal botas? Para ti cal é a mellor? Ui, Depende da debate. temporada, pero bueno, Xa eu teño... estamos, depende. Sí, claro. Teño predilección por algunhas, o sea, a agria, a baraca, a Kennedy e a Mona Lisa. Non sei, son as miñas... Pero pola maneira de cociñar, non pola Ah, que maneira para ti é de... mellor. Eu preguntabache para ti é mellor. Unha sola? Sí. Ai, Hai que quedar con unha. pois a Kennedy. Kennedy. Veña. O Kennedy, chamalle Kennedy tamén Son por aí. todo presidente dos Estados Unidos. Sí. A Barack Obama, a Kennedy, a... Todas así. Trouxo nos aprendida a lesión. Escoita, isto tamén é para evitar, por exemplo, plagas, A protexe, claro, de bichería e todo iso. Claro, incluso no verán. O sea, esta podese poñer no verán para E evitar... non abafan con ese... No, sabes que pasa? Que hai unha que é un pouquiño menos densa, Ah, vale. que é para o verán. E que non acumula tanta temperatura, Tanta digamos, temperatura, aí. sí. Cobertor de verán, ida apurando tamén, apuntando para as E que agora patacas. precisamos fondo de armario para as patacas tamén, Claro que sí. No, si isto vale para moitísimas cousas, o sea, ti plantas un árbol e non queres que pase o inverno porque vai morrer co frío. Claro. Ti cúbrelo con Botas isto unha mantiña. e para a primavera quitas e xa está. O sea, ten múltiples usos na horta. Sí, Non señor. é Gústame. que vayamos a comprar e deixalo ali de lado. O sea, nunha Ímolo horta... ímolo amortizar. Sí, sí, claro que totalmente. Sí. A É mí sempre maravilla. convencestes, entón. Bueno, Sí. entonces Nusca queda claro que hai solución
para estes bancales que tiñamos enchoupados na casa. Sí. A arcilla e protegelo un pouco. E a manta. Ou gravilla simple tamén, quero Esta dicir. grava que non a mencionamos aquí tamén, Esa non? sí, xa temos falado dela que é para proporcionar porosidade e que non apelmase a terra cando chove ou unha terra que é moi dura ou moi arcillosa ou así, tamén nos vale un pouquiño como de drenaje. Non recomendada, por exemplo, para botar zanorias, porque as zanorias Cada non cousa queren para o seu, encontrarse con ningunha pedra, porque senón Pero poden... papataca, non lle choramos. Patata, Perfecto. repolo, A gravilla. brécol, calquera tipo desas cousas, está genial. Moitas grazas, Nuska. De nada. Unha maravilla, dai un aplauso, Por Nuska. favor, que sempre nos traen as ideas fantásticas. Preguntarlle cal é a mellor pataca dela, porque así despois nos miramos e botamos esas patacas na nosa vida. Pois mira,